Sabemos que estás aí. Sae de aí e non che pasará nada. Ou do contrario, mandaremos os antidisturbios. Nin de broma. Pensei mentres ficaba en silencio. Ou se pensaban que non había ninguén. Como non saias en 5 minutos, entraremos por ti. Que non! E o día 26 comezaron as negociacións. Quero un helicóptero líquido amniótico para un mes. Precisamos tempo
Vaciaré o da xogatería. Pero bueno, o cloro impantoume nos ollos, e con eles pechados tive que buscar unha saída. Batín cunha parede. Por aí non era. Quizás por aquí, pero batín con outra. Pois busquei hacia adiante. Lamentablemente había unha fonda de plata. Tropecei con ela e caí coa cara sobre unha torta de chocolate con fruta. Coa torta busquei un grifo para poder secar na cara e limpala. E atopei o grifo, pero quedeime con el na man. E co chorro fun cara atrás, cara atrás, cara atrás, cara atrás, ata que choquei cun cacto. O chocar co cacto, o puso do pinchazo na altura de unha estantería. Choquei coa estantería. E caeume encima un cubo de pintura plástica. Tiña que facer algo. Iría chamar os bombeiros. Collín o teléfono e... Era o Fredo de pasar. Guau, guau, guau. Un can mordíame o cu. Un cangrexo pintónseme nunha man. Os meus zapatos dámeme taconazo no cu. Busquei un descanso. Porque necesitaba. E sentei. O día seguinte, iba camiñando pola calle. Escoitei un aplauso. E outro aplauso. E máis aplausos. Vin que os aplausos movían un cristal, e dentro dese cristal había unha letrería. Asomei a miña cabeza. Ali, como un grupo de persoas, aplaudían e aplaudían. Entón entrei na librería e atopeime un ser estrafalario. E ese ser estrafalario agradecía os aplausos, polo que decidí dedicar o resto da miña vida a ser o que son. E disfraceime e agora son un payaso. Guess it's true, I'm not good at a one-night stand. But I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? ¡Corre, chamar a policía! Tranquilo, Fredo, non marcha nada. Que ninguén se mova ata que pase media hora. Non mancha nada, non se va a mover, non te preocupes, Fredo. Que ninguén respire máis agitado do normal. Que non van respirar, Fredo, non te preocupes. Non se sabe, Toni, non se sabe, nunca se sabe. Non poden respirar, Fredo, que están mortos. Están mortos. Están mortos. Por que están mortos? Montachelos ti. Eu non quería, Toni, eu non quería.
teñen fondos. Para iso matámonos a traballar. Non digas matar, por Deus, Toni, non digas matar, que me perdo. Canto sacamos este mes nas apostas do hipódromo? 200. E no casino? 130. En extorsións a empresarios? 240. En falsificacións de estafas? 75. Este mes estafamos pouco. Isto non pode continuar así, Fred. Isto non pode continuar así. Temos que facer algo. Ímonos volver a honrar. Non podemos, Fred, non podemos volvernos a honrar. É porque non podemos. Porque non podemos, porque a vida fíxonos así. E contra isto non se pode loitar, créeme. Vaya, se é así, É así, Fred, é así. entón que facemos? O millón. O millón. O millón. Apostaremos. Deixaremos de ser uns chaiñas e triunfaremos no xogo que nos toca. Estou contigo, Toni. Non sei de que falo. Iso estou ben. Falo do millón de euros do concurso do Euromillón. O noso millón de euros. Imos, explicarei todo. Acabouse de ser uns mortos de fame. Non digas mortos, Toni, non digas mortos. Oni! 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 Corre aquí, vos. Chamabas por min ya? Acaso chamas de Boni?
enamorarme. Acaba de traspasarme vostede o corazón de parte a parte. Que me traspasaría a cara de agua al lado si no te quitas de aquí. Ai, ámote. Namoreime. Namoreime. Que bonita é. Hey people, ladies and gentlemen, welcome, benvidos a O Euromillón, o concurso que non podes perder, non tes que perder, non debes perder, por suposto, non vas perder. 2 días, anoten isto, 2 días, faltan 2 días para que comece o show, para que comece o Euromillón, para que aquí, neste mesmo lugar, desde que agora lles está a falar Francis Montana, son a cantar as mellores de pés. As mellores voces da nación, que o mesmo para dicir, as mellores voces do mundo. The best of the world. Sí, anoten isto, porque faltan 2 días. Aquí, na súa canle, o Euromillón. Un placer. Que pasa con ese foco? É que sempre ten que haber problemas con ese foco. É que sempre ten que haber problemas con ese foco. Facer a propósito é que non das feito máis. Estou rodeado de ineptos ou que? Facer a propósito é que non dades máis. Mira, anda, fora de aquí, anda, fora de aquí. Deberías controlar ese carácter, Fran. Os cambios de humor son moi malos para a salud. O Chiriani. Que pasa ese? Nunca estivéramos nun plató de televisión e hai que interesarse por todo. E iso é certo, nunca se sabe. Así de presentador, Sí, presentador. un cambio de vida, Sí, cambio de vida. Está ben. Supoño que neste mundo importará menos que un sexa un cobarde. Toni, eu... Sí? Végolle, Toni, végolle. Non hai que pegarlle de momento. Toni, a verdade é que a mí me asustaba a idea de que deixar coa banda do Santini. E por iso non fuches e deixaches todo. Porque es un cobarde. Tanto como cobarde, eu... Fredo, pega. Pégolle, sí. Pégolle, No, si está un cobarde, sí, son un cobarde, sí, son un cobarde. Non fai falta que lleves. Mellor, porque eu prefiero non pegar. Está ben. Pasado non importa. Fálame do concurso. O concurso é dentro de 2 días. Que queres saber do concurso? Unha cousa. Onde está o millón? O millón chega ata o mismo día do concurso ata a mesma hora. O mesmo día e a mesma hora. Por curiosidade, quen participa nese concurso? As mellores voces da nación. Os millores voces. Por exemplo, Por exemplo, Enrique. Enrique? Que Enrique? Enrique Iglesias. Enrique Iglesias! Enrique Iglesias! Pégolle, Toni, cara, Ti preguntaches, non? Ese cabrón fodeu unha vida. Mato a ese Enrique. Mato. Eu, si ti queres mato, eu quero. Ese cabrón. Eu era o mellor. Eu era o mellor voto instituto. Ese cabrón gañoume o puto concurso de fin de curso. Amañou, eu sei que o amañou. E desde aquela, perdín a ilusión por ser famoso. E decateime que as cousas non se consiguen fin de todo. Eu era o mellor. Que eras o mellor. Eu era o mellor. Eras o mellor, Toni. E agora tamén o son. Pero non outro tipo. Imos. Coídate, Francis. Iso farei, Toni, iso farei. E xa sabes,
che gustaría ser? A mí gustaría ser granxeiro. Granxeiro. É tarde para ser granxeiro. Demasiado tarde para ser granxeiro. Demasiado tarde para tantas cousas. Toni, ti si intentaras de novo ser cantante como Enrique Iglesias, non digas Enrique Iglesias. Non vuelvas decir de Enrique Iglesias. Prohíboche que digas Enrique Iglesias. Perdón, Toni, perdón. Perdón, non volverei decir nunca máis Enrique Iglesias. Fredo! Xa calo, Toni, xa calo. Así estás moi ben. Calado estás moi ben. Volver ser cantante. Ah. Toni, déixame en paz. Cala un pouco, déixame en paz. Toni, temos visita. Fredo e Toni Giuliani, Quen pregunta por eso? os irmáns Manhattan de Manhattan. E que queren os irmáns Manhattan? De Manhattan. Iso diremos os irmáns Giuliani. Ben, supoñamos que nós somos os irmáns Giuliani. Iso é moito supoñer. Parece moito supoñer. Pareceme moito, sí. Pois a mí pareceme pouco. Pareceche pouco. Sí, pareceme pouco, pasar. Supoño que non pasa nada. Pois non supoñas tanto. Pareceche moito. Pareceme moito. Pois a mí pareceme pouco. Pareceche pouco. Bueno, supoñamos que sí. Que sí que. Sodes os irmáns Giuliani. Non hai nada que supoñer. Somos os irmáns Giuliani. Fredo! Sinto, Toni, matos. Matos. Non hai que matalos de momento. Agora as cartas están sobre a mesa. Que queredes? Queríamos entrar na vosa banda. Ah! Oiches iso. Queren entrar na banda. Queren entrar na banda. Non che parece gracioso? Sí, parece moi gracioso. Non entendo por qué, pero parece moi gracioso. Pois eu non lle atopo a gracia. Pois é moi gracioso porque o meu irmán Toni ten moito sentido de humor. E se el di que ten graza, é que ten graza. Pois eu non vexo onde ten a gracia. Pois é moi gracioso, pasa algo. Ben, como era? Amigos, como era? Irmáns Manhattan. Jack Manhattan e Bonnie Manhattan. Eso. Ben, nós somos unha banda de dous. Por que íamos querer ser unha banda de canto? Por que? Iso, por que? Pois porque... Pois porque dous non son unha banda. Ah, non? Entón dous que son? Pois dous. Dous son un dúo, unha parella, pero non son unha banda. E tres, un trío, pero catro. Catro xa son
aquí xuntos ides morrer agora mesmo. 10 anos, pero moitos máis estaredes xuntos no inferno. Vinganza! Pero por que non podo vingarme tranquilamente como fai todo o mundo? A palabra mudanza non está escrita no teu vestido, non. Convéncete dunha vez. Caso non teño eu dereito a facer xustiza? Non, non a tes. Iso recei día e noite, señor, para iso recei. Si, xa sei que debo ter paciencia, pero... Ai, doe! Doe moito! Como non che vai doer se te disparaches coas veces? Doe como se tivese un cravo cravando no corazón. Ah. Ay, señorita, acabo de enamorarme. Acaba de traspasarme vostede o corazón de parte a parte. Traspasarle a cara de lavada como te quites de diante. Hombre, non es que estás soa, pero que eu enamoreime e acaba de traspasarme vostede o corazón de parte a parte. ¿Qué ocurre, Alfredo? ¿A qué ven esa cara? Non me quere, Tony. Dixenme a frase que ti me ensinaches e non me quere. Es que una frase no funciona. Hay que utilizar otras alternativas. ¿Y qué? ¿La no sí? Sí, que a quero, Tony. ¿Que quieres que la esté contigo? Sí, Tony. Porque si tía quieres, ¿qué quieres que la esté contigo? Entonces, oye, Que? ¿qué apoyas? Tú, Pero ela non quere, Tony. ese é o principio. ¿Cómo piensas que dicho papá con mamá? Es para ti. Ella. Tú, para ti para sempre. Para mí, Para ti para sempre. de verdade, De Tony. verdad. Gracias, Tony. Veña. Gracias. A por ela, veña. Presto, dale. Boa, boa. Hey people, ¿están todos ahí? ¿Sí? ¿Sí? Everybody? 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 Así me gusta metervos a todos aquí ben xuntiños para divertir. Un día, falta un día para que o superconcurso o Euromillón reúna as mellores voces do world. Sí, falta un só día. Non me fallen, non respiren, non se movan. Se son can ladra, dispárenlle, porque nada pode facer que deixen de ver o Euromillón.
son ningún cobarde. Tal vez previsor, precavido, moderado, se cadra cauto, pero non cobarde. Hola, Francis. Non me faga nada, non me faga nada. Vaya, Francis. Véxote un pouco alterado. Ah, este, a cositas. Perdón. Pero eu non son unha cositas. Eu son un soprón, non un delator. Con dos cousas ben distintas. Veña, veña, que queres a cositas? Se me vas a tratar así, macho, eu teño dignidade profesional. Pois lárgate que quero estar só. Pero espera. Marchas a información. Non precisa información túa, xa teño bastantes cousas na cabeza. Vai te interesar. É sobre Giuliani. Non me fares dos Giuliani. Eu non son ningún cobarde, entendes a música? Non son ningún cobarde. Ademais, eles queren facerse por millón de euros. Ah, xa o sabes. Estou perdendo a rapidez. Debe ser os anos. Sí, pero non lle vou permitir. Non vou deixar que humillen máis. Non vou deixar que rouben un millón de euros. Claro, non vas a permitir. Porque te vas a enfrentar a eles. Non, eu non vou afrontar eles. E non é por medo. A mí só non o sabía, pero non. Xa. Non me vou afrontar eles. E como lle vai roubar? Exacto, vou roubar eu o millón de euros. Pero como vas facer? Estou te preguntando. Ou como... Claro. Terás que ter algo preparado. Claro. Un plan. Cóntame un plan. Ben, vou roubar eu un millón de euros. Vai ser para min só. Así saberán que Francis Montana non é un cobarde. Francis Montana é un tipo con ousadía. Francis Montana é un tipo con moitos cartos. Moitos cartos. Sí, moitos cartos. Tantos cartos que se os compartises con alguén seguirían sendo moitos cartos. Así é. Pero non lles vou dar nada a ninguén. Eu creo que deberías compartirlos con alguén. Eu non sei andar. Conmigo. Contigo, lles pago o que? Pois a verdade, que pensaría Tony e Pedro Giuliani se vesen como a ti, Francis Montana, o cobarde, se rouba os seus cartos e marcha para Filipinas? Non é seu. Vai
ainda como te chamas? Como te chamas? Como? Ai, que un xogo. Empeza por M. Marilí. Que nome tan bonito, chamaste Marilí. Pois a nena, porémoslle Marilí como ti. Estás contenta? Si, eu tamén estou contenta. Por fin, sei o que te propoño. Xa verás, vas a estar máis contenta cando te sorte. Porque Toni di que as mulleres hai que domalas. E despois de domalas, son moito máis animosas e están máis contentas. Ai, Marilín, quérote tanto. Todo bicar. Sí, tamén eu estou ansioso. Ai, Marilín. Vamos, que eres a única que consigue que eu vexa as estrelas. Alégrame de verte ya. Eu estou malado de verte, Toni. É estupendo que nos alegremos de vernos. Estupendo, incluso maravilloso, Toni. Eu diría que formidable ya. Iso é, eu diría que incluso é magnífico. Eu diría que é genial. Ben, incluso podemos dicir que é formidable. Formidable, sí. E eu diría que é O máximo. o máximo. Xusto, esa é a palabra que non me saía. Esa é xusta a palabra que me saía. O máximo. É o máximo, ya. Certo, Toni, é o máximo. Muy ben, ya. Perfecto, perfecto. Ben, agora que estamos xuntos, que che parece se preparamos o plan para nós? Perfecto. Perfecto, iso é. Muy ben, pues mira, o plan vai ser o seguinte. Chegaremos ali, colleremos o millón de euros e marcharemos. Que che parece? Insuperable. Parece insuperable. Insuperable, insuperable. A ver, é que eu coa experiencia dos anos acabo por saber facer ben o seu traballo. Tomaremos ya algo aquí. Posible nada. Sí, Militones. aquí ya acaba. ¿Qué? ¿Cómo? ¿Eres Charlie? ¿Qué quieres, Charlie?
Eles son desos maridos que lle gusta ter a muller atada na casa sempre. Non, marido, eu non son desos. Ti poderás pasar polo xardín todo das boqueiras, a chegar das cortes, andar en cabalo por a finca. Eu quero que te sintas libre. Mira, xa que, o sea, como xa levamos moito tempo xuntos, nos coñecemos, nos queremos tamén, creo que debe ser un momento, podría ser un momento de intimar un pouco. Que che parece? Parece que chegamos no momento oportuno, ya. Non! Non que? Non! Stop! Un momento! Que pasa? Hola, Tony. Hola, Jack. Jack, preséntate a Marilyn. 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 Pois parece que... Quen é Marilyn? A miña... Tua muller. A miña muller. Pois a tua muller parece que está atada e amordazada. Sí, ten que ser así ata que está domado, verdad? Verdad, Tony? Verdad? Tranquila, cariño, tranquila, ya que de confianza. Tienes que disculparla que está un pouco nerviosa porque era a primeira vez que íbamos a... Bueno, xa sabedes. Sei, mas non vou a permitir. Que é o que non vas permitir, ya? Que o fagan así. Así, sen veras. O primeiro momento debe ser romántico, ten que ser moito máis bonito, todo é moito máis bonito con veras. Vos, non vos movades, que eu vou comprar as veras, vou mover, vale? Vou comprar as veras. Velas, velas. Sí, Fredo, mira, ya que é un pouco raro, a verdade, é un pouco raro, pero non che van a facer mal, non te preocupes. E que fago coas velas? Pois encenderas, Fredo, encenderas. E despois? Despois esquecerte delas, Fredo, esquecerte delas. ¡Alto aí! ¡Un momento! Levanten as mans inmediatamente. E rescatar esta fermosa damisela das vosas suxas mans de raptores. A Marilyn. Desátena inmediatamente ou aquí van a correr ríos de sangue. Desata, Fredo, desata. Dame moita mágoa, entón. Non te preocupes. Non te preocupes. Marilyn, non te preocupes que cortaremos a vernos. Alguén vai conseguir que remate o noso amor.
Déxame pensar, bueno, déxame pensar. Pero que é o que tes que pensar, Jack? Que teño que pensar, bueno, parece que teño pouco que pensar. Mañá vou roubar 1 millón de euros cunha banda de criminais. O meu inspector xefe namorouse de min e disfrazouse de mulleres. Non che parece que teño bastante que pensar? Eu xa non sei de quen estou namorado. Pero entón namoraste de Fred. Non digas eso, eu namoreime de Mary. De Mary. Pero ele é Mary, Jack. Ai, non digas eso. Non digas eso. Estou xa un tanto confuso, E que pensas? Que eu non estou confusa? Que eu non teño que pensar? Eu tamén vou mañan dar un golpe de 1 millón de euros cunha banda de criminais. E tiven que ver a Fred Sanders, o meu inspector, vestido de muller porque está enamorado do meu compañeiro de traballo. Un compañeiro que só quere ser compañeiro. Eu tamén sufro, Jack. Eu tamén teño moito que pensar. Eu tamén estou confusa. Penso, bueno, que os dous estamos un tanto... Confusos, Jack. Ai, Marinito, mira para sempre. Queres deixar de queixarte? Queres deixar de queixarte dunha vez xa? É que isto é moi triste, Tony, isto é moi triste. Isto non é triste. Queres que che digo que é triste? Que me acabo de enterar. O que é triste é que sexamos unha banda de cabras e dous se estremen. Iso sí que é triste. Todo moi triste. Chora, Tony, chora comigo. Non é momento de chorar. É momento de pensar. Pensa a ti. Eu estou moi triste. Despois de roubar 1 millón de euros, mataremos. De acordo, e despois? Despois que? Despois podemos xulgar. Non, bueno, xa non sei. Despois xa veremos, Fredo. Despois xa veremos. Que debo facer? A recompensa ou 1 millón de euros? Bonnie, Fred ou estar só? Non sei, pero algo ten que cambiar a partir de mí. Estar con Jack ou estar só? Ter cartos ou non? Non sei, pero algo vai ter que cambiar a partir de mí. Recuperarei a Marilyn, mercarei a granxa e volvereime honrado. Non sei, pero algo ten que pasar a partir de mañá. Seguir sendo o mellor criminal do país? Ou tentar ser de novo algo? Con que gloria quedar? Non sei. Pero algo ten que cambiar. Boa noite, Bonnie. Boa noite, Jack. Boa noite, Fredo. Boa noite, Tony. Bos días a todos. Oxe non me entiendo. Oxe is the day, ladies and gentlemen. Oxe é o día do Euromillón. Oxe alguén vivirá acompañado dun millón de euros. Non se pode dormir mellor acompañado, non? Pois ben, quen será? Pois simplemente será o mellor, o máis grande, o máis brillante, o menos cobarde, o menos mediocre, the big one, the best. Sí, ese será, non outro. Ese será. Moi ben. Miren, que é o que leva Francis Montana na man? Non é o maletín Antonio. É o maletín do millón de euros. É o maletín do millón de euros. Miren moi ben. Porque o único que vamos ver. Miren moi ben. E comezamos entón co concurso. Quedan co primeiro concursante que é Enrique Iglesias. Arrivederci, people. Arrivederci. Quedan coa voz. Solo en tu boca yo quiero acabar todos esos besos que te quiero dar.
Quieta, quieta! Iso non che corresponde a ti. Deixa-o quedar. Xa o poño en contra. A ti tampouco che corresponde. Non vos corresponde a ningún dos dous. Jack Callahan e Bonnie Sanders, detectives e cazarrecompensas. Toni, nos... Matos, Toni, matos! Matémolos, Fredo! Oh! Non ten diñeiro, non ten nada. E agora, que pasará agora con o noso futuro, Jack? Agora temos que pensar no noso presente. E por qué? Non corre. Creo que estamos en directo. Seguimos na tele. Sí. Estamos En directo. en directo. Agora que facemos? Non sei, estamos en directo, non sei. Pero en directo, non? Sí, sí. Cantamos. Cantamos. Pois cantamos. Vivir así es vivir, cantar, bailar y gozar, nacer, morrer y sufrir, llorar, perder y ganar, estar, llegar y partir, querer y a veces amar, dormir y a veces soñar. Todo iso é vivir, é o que a vida nos dá. Vamos, todo mundo. Fainos reír e baixar, fainos parar e avanzar, fainos rir e chorar, e girar no carrusel, e viaxar por a espiral. Nacer, morrer e sufrir, chorar, perder e gañar, estar, chegar e partir, querer e ás veces amar, dormir e ás veces soñar, todo iso é vivir, é o que a vida nos dá. Fainos subir e baixar, fainos chegar e avanzar, fainos rir e chorar, e girar no carrusel, e viaxar por a espiral, e caer por sempre, e así ata o final. Así hasta el final. ¡Fredo! ¡Fredo! ¡Fredo, ti! ¡Matos, Toni, matos! ¡Matos! Imos, Fredo, imos. Charlie S. Brown, conocido agora como Charles W. Johnson, dice actualmente o famoso xornal New York Times. Francis Montana ocupa dende hai anos o posto de gobernador de Cincinnati. Rocky Garrett cumpre cadea perpetua no cárcel de Alcatraz da que é capelán polo asasinato de Enrique Iglesias e o roubo nunca demostrado do millón de euros. Selma e Rose mercaron unha casa abandonada no Caurel e agora adícanse ao cultivo e venda de produtos ecolóxicos.
Bonnie Giuliani, Fredo Giuliani, Bonnie Sanders, Jack Callahan e a súa parella, Fred Sanders, pola noite na Disc Norfolk, gañaron o concurso do Euromillón, pero nunca cobraron o premio. Formaron outra banda, esta vez de música, e na actualidade amenizan tuburios, antros e comunións en aldeas, vilas e cidades.